Bueno, antes de empezar pero eso que estaba falando con Sana, hai dúas declaracións que queremos levar que a do 25N e a da infancia, que tamén o 20N. Como este pleno é moi pronto e o seguinte pleno, a mellor, é tarde, o que, se vos parece ben, queda máis de Susana, poñese en contacto cos portavoces da oposición para chegar a un acordo nas declaracións e, se estamos todos de acordo, ainda que non vayan polo pleno, facer unha declaración institucional. Vale. Despois aí no mes de noviembre. Normalmente, por exemplo, a 25N solemos utilizar a da FEGAN, que, bueno, pero, bueno, eso despois a Susana se pon en contacto con vos polas dúas declaracións. Vale. Se vos parece ben, porque como nos pilla no medio dos dous plenos, pois non, é complicado. E aí, se estamos todos de acordo, pois van como institucionales, ainda que non vayan por pleno. Vale. Bien. Bueno, pois comenzamos co pleno ordinario do día 29 de outubro de 2025. O primeiro punto do orden do día, aprobación se procede data da sesión anterior, que é do 24 de setembro de 2025. Non está escoitando? Outro día un problema, outro que non problema. Por os cascos. Vale, Juan. Seguimos entonces. Comprobo, porque Hola. outro pleno subir, non soía. O pleno houve un parte que non soía. Sí, lo digo de una. Sí, vale. Está grabando, si no que non contestes ao caso. Está o personal hoxe. Pedir o que hago. Non, se está escoitando directo. Se está escoitando, se imagino que estará. No. Bueno, pois pasamos entonces ao primeiro punto, a aprobación se procede da sesión anterior, do 24 de setembro de 2025. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Segundo punto, que é acordo de adhesión se procede ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e o Sistema de Responsabilidade Ampliada dos produtores de envases domésticos de vidrio dun só uso denominado Sociedade Ecolóxica para el Reciclaje de los Envases de Vidrio, Ecovidrio. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 27 de outubro de 2025. O pasado 6 de agosto de 2025 asinouse un novo convenio marco entre a Consellería de Medio Ambiente e o Cambio Climático e o Sistema de Responsabilidade Ampliada de Produtores de Envases Domésticos de Vidro dun só uso, denominado Sociedade Ecológica para el Reciclaje de los Envases de Vidrio, Ecovidrio, que ten por obxecto regular o marco de colaboración no que se desenvolverán as actividades de xestión de residuos de envases domésticos de vidro dun só uso no marco xeográfico da Comunidade Autónoma de Galicia, co fin de asegurar o cumprimento do exixido na Lei 7 de 2022 do 8 de abril de residuos e suelos contaminados para unha economía circular e no Real Decreto 1055 de 2022 do 27 de decembro de envases e residuos de envases, así como nas demais normas legais que sexan de aplicación a este tipo de residuos. Igualmente, ten por obxecto acordar as condicións económicas que rexerán as relacións entre as partes, coa finalidade de garantir o cumprimento da normativa en materia de envases e residuos de envases e da planificación de residuos da Comunidade Autónoma de Galicia, vixente durante toda a duración do convenio marco. Todas as entidades locais que completen a súa solicitude de adhesión no prazo de 3 meses dende a asignatura deste convenio poderán beneficiarse da previsión de eficacia de retroactividade do mesmo dende 1 de xaneiro de 2024. De acordo co disposto na cláusula quinta do citado convenio, proponse ao Pleno adherirse ao novo convenio marco, asinado con data 6 de agosto de 2025,
entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e o Sistema de Responsabilidade Ampliada de Produtores. A Comisión de Economía Especial de Contas, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a cesión ao citado convenio. Alguna cuestión? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois aprobase por unanimidade. Pasamos ao terceiro punto, que é acordo se procede sobre participación no Plan Post Plus adicional 4/2025. Dictame da Comisión Informativa de Urbanismo e Plans do día 27 de outubro de 2025. O Pleno de Deputación, en sesión ordinaria celebrada o 3 de outubro de 2025, acordou aprobar a modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos, pós-maio 2025, para engadir a base 15 para regular o pós-mais adicional 4/2025 e os seus 6 anexos, BOC número 192/25 do 8 de outubro. O importe da achega provincial asignada a este Concello ascende a cantidade de 181.186,26 euros, que poderá destinarse ao financiamento de gastos correntes de todo o exercicio 2025, distinto dos financiados con cargo pós-maio 2025. A reducción de débeda coa Deputación pola solicitude e aplicación do préstamo provincial do Plan de Aforro e Investimento PAI 2015-2016 e do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal 2017-2023, segundo se define na base 14 que regula o pós-máis adicional 3/2025. Ou ben, a investimentos financeiramente sostibles segundo se definen no apartado específico da base 2.2 e concordantes. Ao beiro da citada base, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, participar na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pós-máis adicional 4/2025, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao obxecto que se indica a continuación. Gastos correntes 2025, 181.186,26. Reducción da débeda do Concello, 0. Achega provincial asignada ao Concello no pós adicional 181.186,26. Achega aplicada na primeira fase 181.186,26 e achega provincial pendente para a segunda fase, 0. Segundo, autorizar a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. A Comisión Informativa de Urbanismo e Plans, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente citado proposta. Alguna cuestión en relación a isto? Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois aprobase con 8 votos a favor do PP e 0 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Cuarto punto, acordo se procede sobre cancelación de dereitos regancios de exercicios pechados por prescripción e outras causas. Dictame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 27 de outubro de 2025. Visto que a Lei 58/2003 do 17 de decembro, xeral tributaria, no seu artigo 59, conforma a prescripción como unha das formas de extinción das débedas contraídas polos obrigados tributarios e, a súa vez, do dereito de administración para exixir o pago das mesmas unha vez liquidadas, sendo o prazo de inactividade administrativa que determina a súa aplicación o de 4 anos previsto no artigo 66 da citada lei, visto que a dita prescripción, por mor do disposto no artigo 69 da Lei Xeral Tributaria, na súa redacción dada pola Lei 34/2015 do 21 de setembro
de modificación parcial da Lei 58/2003 de 17 de decembro xeral tributaria aplicarase de oficio. Considerando que, ademais da causa de prescripción, contémplase a cancelación por outras causas, entre as que se atopan erros, duplicidades ou ingresos efectuados que non foron correctamente saldados co oportuno RD, tratándose así de dereitos recoñecidos que podemos denominar como improcedentes e que compre a súa cancelación para unha cumprir coa imaxe fiel da situación económica e financeira do Concello. Vista a proposta da Tesouraría Municipal, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar o expediente de cancelación de dereitos recoñecidos pendentes de cobro de exercicios pechados por importe de 2.455,91 euros, de acordo co seguinte detalle. Listado de dereitos pendentes de cobro para os que se solicita a súa cancelación por prescripción. Bueno, aquí vou ler o importe, máis do que se trata. 300,51 euros taxa urbanística por legalización. 130,33 ICIO. 417,97 factura por acometida abastecemento de auga. 20 taxa por informe urbanístico. 100 euros taxa por cambio de titularidade da actividade de taberna. 9 euros taxa por asistencia de menor á ludoteca municipal no mes de xuño de 2018. 50 ICIO. 17,31 factura por suministro de auga no terceiro trimestre de 2018. 17,31 tamén por suministro de auga no primeiro trimestre de 2018. 17,31 factura por suministro de auga no segundo trimestre de 2018. 35,52 factura por suministro de auga no cuarto trimestre de 2017. 510,45 factura por acometida de abastecemento de auga. 19,46 factura por suministro de auga no terceiro trimestre de 2018. 60 euros, taxa de licencia urbanística. 23,75 factura por suministro de auga no cuarto trimestre de 2018. 17,31 por suministro de auga no cuarto trimestre de 2018. 238,92 liquidación por acometida de saneamento en Tomón de 55. 20 euros, taxa por emisión de informe urbanístico. 15 euros, taxa por expedición certificación catastral. 20 euros, taxa por emisión de informe urbanístico de parcela. 24 euros, taxa por servicio de ludoteca mes de febreiro de 2020. 24 euros, taxa por servicio de ludoteca correspondente ao mes de marzo de 2020. 171,76, liquidación taxa anos 17, 18 e 19. 60 euros, taxa por expedición de certificado urbanístico. 68 euros, taxa por servicio de recollida de lixo correspondente ao exercicio 2019. 68 euros, taxa por servicio de recollida de lixo correspondente ao exercicio 2020. Total 2.455,91. Listado de dereitos pendentes de cobro para os que se solicita a súa cancelación por improcedencia. 68 euros, liquidación taxa polo servicio de recollida do exercicio 2019. 68 euros, liquidación taxa por servicio de recollida do lixo exercicio 2020. 68 euros, liquidación taxa por los servicios de recollida de lixo exercicio 2021. Total 204 euros. Segundo, dar traslado do presente acordo aos servicios económicos municipais ao fin de practicar os asentos contables necesarios para facer efectiva as ditas cancelacións. A Presidencia sinala que se trata de dereitos a maioría deles prescritos, xa que só 3 son improcedentes, que hai que cancelalos, que o importe pequeno e que a día de hoxe os impagados están a remitir á xestión tributaria da Deputación para o seu cobro pola vía de prema. A Comisión de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG, do PSDG e PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Alguna cuestión en relación a isto? Non sei, non hai ninguna explicación. Eu, cando sei a primeira de concelleiro, a primeira vez que vexo isto. Nunca vi. Non teño recordo de que nunca pasara isto en ninguna legislatura. Bueno, dereitos prescritos sempre hubo aí nos aquí en todos os lugares. O que pasa é que a primeira vez que se cumplen os procedimentos como se ten que facer. Hai unha nova tesorería e... Pero quero dicir, independentemente de que nos absteñamos, Sí. a que se debe? Quer dizer, teño curiosidade de saber a que se debe, o sea, é porque hai impagos, porque os veciños non executan
ese pago... Claro, vamos a carga burocrática moi grande, cando se reclaman, depois se volve mandar unha carta, se volve a chamar, etc. Pero a veces, bueno, ca vorágine da propia administración, bueno, pois van quedando aí, van se traspapelando, etc. E cando se revisan todos co tempo, pois é onde surden, bueno, pois bueno, como vemos aquí, certas tasas ou facturas de que xa non son reclamables porque xa prescribiron e a administración ten a obligación de declararlas prescritas. Xa o digo, pasa en todas as administracións, de todos os políticos, de todos os niveles, en cantidades moito máis grandes. Estamos intentando, fíjate que isto son, ao final, son a largo de 5 ou 6 anos, o que isto estaba. O que me está dicendo é, primeiro, que isto leva acontecendo outros anos e que é a primeira vez que se fai correctamente. Non digo que non se... Vamos a ver, ti... Non son procedimentos que evidentemente nin ti nin eu podemos conocer, porque non estamos nestas cuestións contables. E un vai aprendendo, no sentido de que cando prescribe unha deuda, pois, como ten pasado en moitos, en moitas administracións e aquí, ti non a podes reclamar. Se a reclamas, o vecino dixe, mire, usted xa non ten dereito a reclamarme. O que eu desconocía, e xa érmelo agora, por os novos procedimentos introducidos na nova tesorería, é que hai obliga de declaralos oficialmente prescritos por parte da administración. Simplemente é un trámite burocrático, que non ten máis historia. Ese é un problema de absoluta, de incomprensión absoluta. Se pode non pagar unha débeda coa administración e non, cando ti tes un problema, te paralizan a túa conta e te sacan os cartos directamente da administración. Non, tens que ir, pero claro, hai moitos procedimentos onde se pasa, porque estou dicindo, moitas veces non das, dentro da maquinaria administrativa non das controlado absolutamente todo. Obviamente o responsable, o máximo responsable é o alcalde, está claro, pero non das controlado absolutamente todo, é imposible. Xa te digo, isto pasa neste concello, dos concellos gobernados polo PP, do BNG, do PSOE, de outras administracións, na Diputación e na Xunta e no Estado. Non é unha cuestión. Poden ser, mira, se un analiza, varios destes casos son ser casos, incluso moitos, vinculados con servicios sociales. No sentido incluso que non ten recursos, etc. Iso é moitos porque nos vamos a abster, pero... moitos deses casos. Que pasa? Perdoa, polo que, bueno, acaba de falarse, eses casos eu entendo que son tres, a maioría, a gran maioría, son tasas urbanísticas ou de lixo. Na Comisión de Economía se nos dixo que moitos deses casos eran por insolvencia, que pode entenderse claramente. Agora se nos está dicindo aquí que é porque se traspapelaron algúns destes casos. Non digo, non estáis entendendo. Vamos a ver, a carga administrativa é moi grande nos concellos e hai funcionarios que o poden acreditar, de acordo? E cando estás a 50.000 historias, moitas veces estas podense pasar perfectamente. Non hai ningún... É máis, se un pregunta, e nos preguntamos, estas cantidades realmente son moi inferiores a que poden quedar prescritas en moitos outros concellos ou administracións. Co cal, fala moi ben do funcionamento do concello, porque realmente foron moi poucas, e a máis vinculadas, fíjate, pois hasta o ano 20 ou 21. E se está intentando por todos os medios que non haxa ninguna. Que non teñamos que volver aquí outros anos a declarar outras prescritas, que non haxa ninguna. Por iso tamén é certo que ahora, por exemplo, antes, e a mí non me parecía malo, cando alguén, por unha tasa, unha licencia, unha factura ou un recibo, non pagaba, se olíase desde aquí, previamente, polo ben dos veciños, chamar, non só porque moitos deles foran xente que teñan problemas, pero se chamaba, se lle recordaba, se lle mandaba unha carta, pero non se iniciaba un procedimento de apremio, un pouco, porque eso conleva máis uns costes, un interés, etc., e pensando na boa fe de que todo o mundo vai a
vai a pagar. Para evitar precisamente isto, pois xa levamos un ano, máis dun ano, donde, efectivamente, máis dun ano, non? Donde, oye, se há algo máis contioso ou menos contioso, pois, se non paga, pois xa vai a vía da premio. Despois os vecinos tamén veñen a protestar, joder, que me chegou unha carta de Diputación, bueno, pois precisamente para evitar este tipo de historias, non? En calquer caso, se falades, que isto vos pode explicar moito mellor, a tesorería, vos pode dicir que son cantidades, en todos estes anos, realmente moi pequenas. Repito, se un despois vai a mirar non só esas tres que son porque son improcedentes, sino do resto, o típico, pois, eso, de xente que está vinculada aos servicios sociales ou de xente que non está aquí, o sea, que está en América ou tal, cosas dese tipo, non? E depois, sí, tamén pode haber algún aquí que, efectivamente, oye, pois, se esquezou de tramitar e xa está. Tampouco, nese caso, asumo a responsabilidade en primeira persona, non? Un montón de tasas relacionadas con urbanismo e con temas, porque estaba ahora escoitando, moitas delas son, probablemente a carga maior ten que ver co Departamento de Urbanismo e con tasas de conexión e tal. Repito, é a primeira vez en 12 anos que vexo algo parecido. A primeira vez que observo que se pode cancelar unha débeda con a administración a golpe de non pagala. Pero, non é, vale, pois, como ti che gusta retorcer as palabras, non é eso. Non é eso. Que ti non podes pagar unha débeda con a administración, pois non te invito a que non a pagues, a ver o que che pasa. E pasa tamén aquí. Non, se pasa en todos os sitios menos aquí. Non, aquí tamén. Aquí tamén pasa, porque se queres traemos o listado das que se están reclamando por vía da premio, que, por certo, veñen todos os anos, porque, precisamente, nos ingresos que nos transmite a Diputación tamén ven recargos, intereses, etc. Eso quer dizer que se reclaman por vía da premio. De acordo? Por tanto, non malinterpretes as cuestións. Ora, que temos que intentar que chegar a que isto sea cifra cero, sí. Temos que intentarlo, non? Por iso tamén se, como digo, pois non sei se chamas de tradición ou forma de actuar aquí, que a mí me parecía ben para a veciñanza, que era, oi, chamarlles por teléfono, mandarlles unha carta, oi, que tes isto aquí pendiente, etc. Bueno, pois decideuse neste último ano, pois, ahora irse directamente ao premio, precisamente para evitar isto. Tamén é certo que agora veñen a falar co alcalde protestando ao revés. Oye, non me chamaste, non me avisaste, non me pum. Eso é o que hai. E as deudas, sean en ámbito civil, o sea, ámbito da administración, evidentemente teñen un plazo de prescripción. O declares ou non declares. Cando prescriben. Que pasa? Eu que non conocía, e reconozco, desconocía que hai obligación de declararlas prescritas. Hasta antes non se facía, e agora faise, pois hasta millóns os procedimentos, nada máis. Pasamos a votar. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Pois aprouse con 8 votos a favor e 5 abstencións, 3 do BNG e 2 do PSDG-PSOE. Pasamos ao seguinte punto, que é o quinto, aprobación se procede da modificación de decreto número 17/2025 na modalidade de transferencias de decreto entre distintas áreas de gasto. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 27 de outubro de 2025. Visto que no orzamento do Concello de Vedra de 2025, aprobado polo Pleno da Corporación en sesión ordinaria do 23 de decembro de 2024, Boletín Oficial da Provincia número 19 do 29 de xaneiro de 2025, non existe crédito suficiente para a realización de gastos vinculados á adquisición de ordenadores para as oficinas xerais, investimento de reposición de saneamento na actuación reurbanización do vial de acceso á Igrexa de Santa María Magdalena de Ponteulla, investimento de reposición no parque público infantil no entorno da Escola Unitaria de San Xián de Sales, investimento novo no parque público infantil no entorno da Escola Unitaria de San Miguel de Sarandón, investimento en mellores de camiños, axudas ao ensino curso 2025-2026,
prestacións de servizos na área de servicios sociais, transferencias á Fundación Refuxio de Animais para actuación de mellora nas instalacións do refuxo. Visto que no orzamento en vigor estaba presupostada a cantidade de 100.000 euros en concepto de fondos propios para o investimento de reforma do Centro de Saúde de Vedra, que non iniciará a súa execución ata a anualidade de 2026, considerando que a minoración do crédito disponible na aplicación que cede o crédito non dará lugar a unha perturbación do servizo, visto que por providencia da Alcaldía do 20 de outubro de 2025 acordouse o inicio da tramitación do expediente de modificación de crédito mediante transferencias de crédito entre aplicacións orzamentarias de distintas áreas de gasto por importe acumulado de 78.050 euros, solicitándose informe de intervención. Visto o informe de intervención do 21 de outubro de 2025, no que se establece que a transferencia, tal e como se estrutura, prodúcese entre aplicacións e distintas áreas de gasto, polo que o órgano competente para a súa aprobación é o Pleno do Concello, en aplicación do disposto no artigo 179.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, e no 40.3 do Real Decreto 500/1990 do 20 de abril, e da base décima da execución do orzamento do Concello do ano 2025. Tendo en conta o anterior e a documentación que obra no expediente 2025 T02-17, proponse ao Pleno. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 17/2024 na modalidade de transferencia de crédito entre aplicacións orzamentarias de distintas áreas de gasto, por importe acumulado de 78.050 euros, de acordo co seguinte detalle. Transferencia entre aplicacións pertencentes a distintas áreas de gasto. A aplicación que cede crédito 312.632.00, Centros de Saúde e Investimentos de Reposición, por importe de 78.050 euros. Aplicacións que reciben crédito 920.626, Administración Xeral, Equipos para Procesos de Información, 5.000 euros. 432.619.00, Promoción Turismo, Investimentos de Reposición, 14.300. 231.22606, Asistencia Social, Cursos e Grupos de Traballo, 5.000 euros. 231.22699, Asistencia Social, Gastos Diversos, 3.000 euros. 231.22799, Asistencia Social, Outros Traballos realizados por Empresas, 4.500. 231.48004, Asistencia Social, Subvencións Familias, 11.000 euros. 171.632.00, Parques Públicos, Investimentos de Reposición, 12.000 euros. 171.622.00, Parques Públicos, Investimentos Novos, 2.100. 160.212.210.00, Sumidoiros, Mantemento de Infraestructuras, 6.000 euros. 1.531.619.00, Acceso a núcleos de poboación, Investimentos de Reposición, 12.000 euros. 135.480.00, Protección Civil, Transferencias Correntes, 3.150 euros. Segundo, expoñer este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentaran reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. A Presidencia di que o proxecto de reforma do Centro de Saúde de Vedra está listo despois de varias reunións entre o arquitecto Fermín González Blanco, persoal do Centro de Saúde e os técnicos do Sergas. E se ben se espera comezar coa licitación neste exercicio, as obras non se van a executar ata o exercicio 2026. A Comisión de Economía Especial de Contas, coas abstencións do BNG e do PSDG-PSOE, informa favorablemente a citada proposta. Bueno, como en todos os anos, cando chegamos ao final de ano, sempre van surdindo necesidades que non estaban orzamentadas, ben de gasto ou ben de obras, e que necesitan, por lo tanto, a súa partida de crédito presupostaria, ¿no? que é un concepto contable para que, despois non confundamos a xente. En este caso, o ser distintas áreas de gasto, esa modificación ten que ser aprobada polo Pleno. E é posible, se efectivamente hai algún crédito que
que por razón que sea non se vai a consumir este ano e, por tanto, podemos facer un trasvase dun crédito a outro, que é o que pasa que falamos co centro de saúde. Por tanto, non quere dicir que estemos utilizando cartos do centro de saúde. Repito, non ten nada que ver con eso. Hai un crédito contable que está destinado a pagar en este ano do centro de saúde, que eran en relación ás obras. Por tanto, se as obras estiveran iniciadas, pois non poderíamos haber feito esta modificación de crédito para que entendades. Como as obras non están iniciadas, simplemente como explicamos outro día na comisión, non foi fácil chegar a un consenso entre a parte sanitaria, a parte técnica, Sergas, centro de saúde, arquitectos, técnicos, etc., hasta chegar ao proxecto definitivo, que, pois, por fin ten o visto de todas as partes neste mes de outubro. Proxecto que, por certo, vai en torno a uns 60.000 euros máis caro do que estaba orzamentado, que en principio, falando que a Consellería e que a Xunta de Galicia, en principio non vai haber problemas para que amplíen o crédito para facerse cargo no porcentaje que se había pactado desta ampliación do coste. En definitiva, que, ahora a idea é iniciar a licitación antes de final de ano e falado incluso cos técnicos sanitarios e tamén cos técnicos de patrimonio do Sergas, entenden que a mellor época para facer esas obras, as obras do centro de saúde, sean a partir de maio do ano que ven, maio, junio, que é o mellor momento para cometer as mesmas. E, por certo, tamén, nese proxecto, que era unha das cousas que está pendientes de determinar e de orzamentar e de establecer a como se vai a prestar a asistencia sanitaria mentre están facendo as obras, algo que tamén se queda previsto e está acordado con todas as partes. En fin, que todo iso que supón, pois que eses cartos, obviamente, non se van a consumir neste ano, por tanto, pódense mover esa partida de crédito para outras necesidades que sí se o consumiron ou se van a consumir daqui a final de ano. Por tanto, non hai ningún problema en relación ao crédito no centro de saúde. Isto non leva que nos orzamentos do ano que ven, evidentemente, ten que vir unha partida do centro de saúde que por xa un poquinho máis grande, que agora era 100.000 euros, pois xa de 106 ou 110, non sei exactamente, que é a parte que nos corresponde a nós. Como digo, eso nos leva a que se poidan acometer esas necesidades, por certo, algunha delas tamén reclamadas pola oposición, que era aquela partida das becas escolares que se pudera ampliar, se pode ampliar precisamente por esta modificación de créditos. Solicitamos o voto favorable para elo. Xa sabíamos que ia pasar, xa o falamos fai un ano. Es un problema básicamente es un fracaso político permanente durante 3 anos e administrativo, es un cachondeo que levan arrastrando 15 anos. Primeiro nos engañaron dicindo que o edificio era da Xunta, despois resulta que era noso, despois nos engañaron dicindo que iban a rehabilitar 300 veces, se fan fotos periódicamente coa tontería. É a terceira vez que se genera unha modificación de crédito sobre a mesma partida. Obviamente, cando se aprobaron os orzamentos xa sabíamos que iba a pasar, fixaron un convenio fantasma que teóricamente teñen que renovar. Pero, o máis delirante é que volvemos a repetir o mesmo que pasou o ano pasado. Vamos a ver. Se nós revisamos os orzamentos da Xunta o ano pasado para ver que acontecía en 2025 e resulta que non habían cartos asignados para Vedra, estamos falando de $500.000 de euros que ten que poñer a Consellería, $500.000 de euros. Efectivamente, había unha lixeira mención a Vedra, decía que Vedra necesitaba reconstruir o centro de saúde, moi ben. E agora collemos e revisamos o orzamento da Xunta de Galicia para 2026. E nin sequera se nomea a Vedra en ningunha parte do orzamento, e menos na parte sanitaria. E se non hai orzamento asignado, $500.000 de euros, que non é baladí, mas vostedes teñen que poñer outros 120.000 euros novamente e vos ides intentar licitar este ano, primeiro, con un convenio que teredes que renovar, sin ter os cartos,
sin estar os cartos asignados dende a Consellería, pero, o sea, eu non dubido que imagino que despois das promesas que fixeron, pareceríame delirante que as incumpiran, como, por exemplo, o Centro de Saúde e a mini residencia. Estou seguro, ademais, perdón, ao Centro de Día e a mini residencia, estou seguro que farán exactamente o mismo co Centro de Día e a mini residencia. Convencido. É imposible que incumplan a súa promesa, sendo vostedes os que son os millores dos posibles. De verdad, poderíamos seguir falando, non sei, só teño unha dúbida, e é o que realmente a mí me corroe a nivel personal, a nivel político, e sería de unha calidad e unha miseria moral. Espero, sinceramente, que vostedes non aprazarán a rehabilitación do centro de saúde para facelo coincidir coas elecciones a recepción en 2027. Espero que non pase igual que cos viales da legislatura anterior. De verdade, sinceramente, úleme todo isto a merda, literalmente. O sea, non poden ser tan incompetentes para que durante 3 anos metan unha partida orzamentaria que logo teñen que sacar porque non teñen cartos para rematar o curso político. Así, non pode ser normal, non é normal. Faise unha soa vez, 3 veces. Isto é delirante. E logo, repito, van vostedes a licitar sin que no orzamento da Consellería haya medio millón de euros para Vedra, nin Vedra estea nombrada en ningún sitio. Estou seguro que o van facer. Pero, díganme vostedes, de onde sacan os cartos? De onde sacan os cartos? E máis, si este ano necesitaron 100.000 euros, outra curiosidade para que reservan 22.000 euros nesa partida, que teño moita curiosidade por saberlo, pero si este ano deses 100.000 euros necesitaron 78.000, e o ano pasado dos 120.000 necesitaron os 120.000, por que o ano que ven non os van necesitar? Si encima temos menos ingresos municipais. E se todavía aumentan a partida e vostedes teñen que poñer todavía máis cartos, de verdade que isto é como unha economía familiar. É que non me saen as contas de ninguna das maneiras. Non consigo entendelo. Sei que son lerdo, pero non consigo entendelo. Se me poden explicar, agradezo. Xa sabemos que os orzamentos son movibles, pero sí que é certo que levamos 3 anos consecutivos. No 2023, 119.000 euros da partida do Centro de Saúde. No 2024, 127. E ora vamos no 2025 con 78.050. O ano pasado, máis ou menos no mes de outubro, de setembro, creo que foi, eu dixenlle a vostede que si estaban as obras do Centro de Saúde iniciadas, que pediría disculpas. Sinto, pero non as podo pedir porque non están iniciadas. Ben, vamos a ver. Empezando con FOU, a mí o que non me quedou claro é o que dixe, que non o vamos facer, que si vamos a facer, que non temos os cartos, pero si vamos a ter os cartos. Claro, que non sei, porque como non aparecen nos ordenamentos da Xunta, realmente faz un totum revolutum para facer unha crítica política que creo que non é realmente así. Falas dun fracaso político, etc. Tamén, nos dicimos sempre o mismo e ti tamén dis sempre o mismo. A ver, non só nos interese poder facer esa reforma o máis urxente posible, pero moitas veces, e vostedes saben, e pasa en todos os gobernos, en todas as administracións, bueno, pois existen atrancos, dificultades, burocracia, etc., que non son fáciles de resolver. Podemos utilizar exemplos de gobernos tanto do BNG como do PSOE. Podemos empezar co Estado, cantas veces presuposta no Estado que se vai a terminar a autovía non sei onde tal, e pasan os ordenamentos dun ano a outro, e aquí se acaba no 25, acaba sendo no 29, se acaso 20. E é porque, efectivamente, porque ocorren moitos atrancos a hora de facer as obras e pasan na Administración do Estado, pasan nas Diputacións, pasan na Xunta e pasan nos Concellos. De acordo? Iso por un lado. Segundo, vostede fala que non aparecen as partidas na Xunta. Mira, moitas partidas na Xunta de menos de 1 millón de euros, de menos de 500.000 euros, que non aparecen xa descritas. A Xunta aparecen descritas moitísimas obras
con unhas cuantías moito máis importantes e moitas desas partidas non aparecen. E despois a propia Xunta ou a propia Diputación fai modificacións de decreto, falo de Xunta PB ou Diputación do PSOE. Do PSOE gobernado co BNG, fan modificacións de decreto para obras dun ano para outro. E iso non estaban presupostadas un ano e fanse no seguinte, ou ao revés. Iso pasa, é unha práctica habitual en todas as administracións, pola propia dinámica. E o centro de salud retrasa máis do que nos gustaría, pero por circunstancias que non son fáciles. Entre elas, poñerse de acordo as necesidades, o personal sanitario, as posibilidades arquitectónicas, etcétera, etcétera, etcétera. E ao final chegouse aínda bastante rápido, porque empezaron en xaneiro, febreiro, xa, co borrador definitivo, estamos en outubro, aínda non foron moitos meses en relación para que todas as partes se puxeran de acordo no proxecto xa definitivo e que todos deran o visto bo, porque é importante que todo o mundo este a gusto e que saban as cousas, en este caso, además, tendo en conta a opinión do personal sanitario que está no centro de saúde. De acordo? Entón, ese proxecto está xa agora en outubro. Por fin está. E é tamén onde se ve que costa 60.000 euros máis. E é onde nos falamos a Xunta para que suban, evidentemente, o convenio e o proxecto está por 550.000 euros, vai a 600.000 euros. Esa se solicitou oficialmente a adenda, que non sabemos se será unha adenda ao convenio ou será un novo convenio. En calquer caso, e esta planificación de licitación e ejecución de obras tamén está falada, pero para ver a mellor época para facer. Por tanto, non se preocupe que nós o que pretendemos é que ao longo do ano que ven, no 26, este rematado a reforma do centro de saúde. E, de logo, neso estamos traballando, estamos convencidos que o vamos a conseguir. Por outro lado, Begoña, a mí me gustaría que estivera feito neste 25. Bueno, non pode ser, esperemos que sea no 26. De acordo. Mira, hai, eu diría miles, pero vamos a decir centos de partidas no orzamento da Consellería e da Xunta por valor inferior a 500.000 euros. O sea, tonto sí, pero non tanto. Non sei se te recordas. Entón explícame, se é como te dis, entón como estás convencido que nos van a dar os cartos, se non aparecen nos orzamentos? Deixame falar. Primeiro, hai moitísimas partidas de menos de 500.000 euros recollidas nos orzamentos da Xunta. Moitísimas, centos, diría miles, de acordo? Non sei exactamente a pregunta que ten que ver co que acabo de dicir, pero bueno, iso é o primeiro. Segundo, cando o ano pasado a nosa deputada Iria Carreira solicitou que se incorporaran eses cartos ao orzamento no período de alegacións, negáchedes vos. Os do PP, negáchedes vos. Quero decir, que a min contame o que queiras. E pode ser que cando a Consellería faga un orzamento da xestión autonómica decida que deixa millóns de euros sin asignar. Sería delirante, pode ser, deixa millóns de euros sin asignar, porque despois yo reparto a este tanto e aquel outro tanto e aquel outro tanto. Non sei, nunca vi unha administración que xestione así, pero se tío dice, é certo, non digo que non. Por lo de pronto, Vedra nin aparece nos orzamentos que aparecía nos orzamentos de 2025, polo menos recoñecida a necesidade de facer esa obra. Por lo de pronto. Nin sequera aparece. E repito, non dubido de que o ides facer. Exactamente igual que a residencia e o centro de día. É que non o dubido. Foi unha promesa electoral vosa. É imposible que non fagades. Como entendo me estás vacilando. Sí, no bo sentido da palabra, entendo que me estás vacilando. Non dubido que o vades a facer, como dicindo que non o vas facer. Bueno, pois xa o tempo dará os sagradas razóns. Bueno, pois nada, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois apróbase con 8 votos a favor do PP, 2 abstencións do PSG a PSOE e 3 votos en contra do BNG.
Pasamos ao sexto punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Realmente, só tiña fogo. En relación, bueno, primeiro é unha solicitud de revisar a planificación anual de xestión biomasa e retirada de especies arbóreas realizadas en 2018, acordo con convenio de colaboración que Xunta de Galicia en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais. Bueno, en calquer caso, en relación a isto que é unha solicitud, pues sí, che digo que Vedra está adherida a ese convenio, pero hai un matiz importante, que en relación a Vedra non se declararon por parte da Xunta parroquias priorizadas, de acordo? Polo que as accións son diferentes naqueles sitios que hai parroquias que están declaradas priorizadas frente a outros que non están priorizadas en relación á tasa de incendios. Isto ven en relación á segunda pregunta que faz. A Xunta? Non. Pero é na Xunta quen declara as fadas. Non, é a Xunta. Xa, bueno, pero estou dicindo que na Xunta. Isto ven para a segunda pregunta que faz. O criterio é polo histórico de incidentes, tanto para nós como para eles. Estamos falando en relación ao convenio, coa Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia quen declara as parroquias priorizadas en relación a que ese convenio se pode facer nunhas ou noutras, en relación ás parroquias priorizadas. Dicho, en relación, vamos a entender, en relación á segunda pregunta que faz. Que preguntabas cal foi a chega financiera anual da Consellería de Medio Rural para garantir a correcta xestión da biomasa forestal, así como se o Concello de Vedra fixo unha chega económica a citada a Consellería e cantos veciños e empresarios se adheriron a ese convenio. Entón, como che decía, ao non ter declaradas pola Xunta parroquias priorizadas, non se pode solicitar o trámite que sí poden facer outros concellos que sí a teñen, no que, efectivamente, se asinaban contratos cos propietarios para a xestión das súas parcelas. No caso de Vedra, como moi boa parte dos concellos de Galicia, non cabe esa opción. Tampouco se contempla a chega económica nin por parte do Concello, nin por parte da Xunta, posto que o que se lle facilita ao Concello é colaboración técnica e material no caso das execucións subsidiarias e non económica. Non, xa. Non me interesa o máis mínimo, que decir, o único que me interesa é que temos unha xestión correcta. Quero dicir que hai algo aí que falla, que decir, se o criterio ten que ser igual para a Xunta que para nós, porque está baseado nun regulamento, é dicir, se é un criterio polo número de incidentes previos, polo histórico, non? E o criterio é igual para... Habrá que reclamar que esas parroquias se recoñecen como prioritarias. Non me recordo ahora de memoria, que era San Xulián e... Non sei exactamente cal é o criterio da Xunta. Que dende o Concello tedes que reclamar que se incorporen como prioritarias, porque o criterio é o mesmo. Quer dizer, non pode haber unos concellos que teñan recoñecidas unas e Vedra non. Non sei. Porque o criterio que tomaron ali ten que ser o mesmo. Non sei se é o mesmo, non. Pois tedes que envialo, fai tempo. Mira, en relación ao tema da chega, en todo caso, sí que hai outra cosa, pero imagino que non era esa pregunta, pero é o convenio que sí firman tamén os concellos para a limpieza das pistas forestales, que aí sí que nos dan a partida para a limpieza do que son as pistas. E despois preguntabas como é posible que tendo sido remitida a planificación de protección contra incendios de Vedra a Seaga para que esta incorporada na súa propia planificación no ano 2019 a día de hoxe non estea integrada. Preguntas se son conscientes da problemática que causaría este erro no caso da vaga de incendios, así como que no plan xenérico de Seaga non aparecen as franxas de protección de vivendas illadas, vías e das pirotécnicas que hai en Vedra, porque só está requerido o taller de Penide. Bueno, pois, efectivamente, no 2019, a petición de Seaga remeteuse ao Plan Municipal de Incendios para integrar co Plan de Incendios realizado no marco do convenio pola Xunta de Galicia. E nós, a verdade, que non tivemos máis noticias dende entón. Consultada con Seaga, esta situación que ti plantexas, infórmanos de que nos últimos anos cambiou varias veces o equipo técnico, o que complicou este traballo. Non obstante, indican que podemos solicitar agora que se ampliou o plan
que realizaron eles de maneira que inclúa esas viviendas illadas que se recolle o plan encargado de promoción no 2018, cousa que, efectivamente, faremos. Respecto a se isto pode causar algún problema, primeiro dicir que non se trata dun erro, senón que simplemente un é máis completo que outro, pero os dous están en vigor, e na que o ideal sería ter os dous integrados, podemos dicir que estamos nunha situación máis favorable que a de moitos concellos que só contan con plan realizado na Xunta. Por lo menos nós temos o da Xunta e o noso. En calquer caso, como dixemos, vamos a solicitar que efectivamente integren as viviendas illadas. No caso das pirotecnias, certamente, aí só figura a de Penide. E descoñecemos. No, sí, a de zona urbana, sí, non a que está, sí, justamente. Desconocemos cal foi a motivación técnica de que non aparezca, nin a de Gaiteiro, nin ese almacén de Penide. Non sabemos cal foi a motivación técnica. É algo que, vamos, constatado isto, temos que corregir, evidentemente. Pero non sabemos cal foi a motivación técnica que non apareceron. En calquer caso, si temos que decir, pouco para tranquilidad, que a propia legislación, como sabes, das pirotecnias se supón unha serie de limitacións importantes en relación a plantacións, etc. E iso sí, pues, recordo, porque precisamente no tema do almacén de Penide, recordo que hasta non sei se houbera algún problema cos veciños, porque efectivamente, o ter o almacén, os veciños non podían plantar ao redor, etc. Pero en calquer caso, sí que é certo que, bueno, gracias polo apunte, polo tal, porque efectivamente comprobamos que non estaban esas dos cousas e temos que integrarlas, efectivamente. De acordo. E logo, en relación a isto tamén, falabas no debate, ainda que non planteaste na pregunta, pero case unha pregunta, o tema das cubas, etc. Aquí desde non, seguro que fai bastantes anos, xa unha cousa que se había iniciado don e aquí se continuou, se pon en contacto, nos ponemos en contacto todos os anos que a xente que ten cubas, efectivamente, para, bueno, que estén listas ou preparadas ou que estén atentos a recibir unha chamada. A última vaga non o fixeches, Eu creo que sí. Non. Eu, bueno, comprobei. Algún Seaga puxos en contacto, Seaga, non vos, puxos en contacto con algún gandeiro, con algún, pero non se fixo dende o Concello o traballo que fixo no seu momento don. E vou facer unha serie. Isto non, repito, que non é un motivo de loita política, impórtame un bledo. O que sí que necesito é que a próxima vez que aconteza, que planifiquedes como mínimo tamén como fixera o don no seu momento, como mínimo. É dicir, é unha cuestión de supervivencia colectiva. A ver, de acordo, nada máis. E repito, non se fixo porque consulten a toda a xente que coñezo que é gandeira e ningún recibiu aviso. Consultaxe a toda a xente que ten cubas. Bueno, sería xusto unha casualidade que os que eu coñezo me dixeran que non, vamos. Pero bueno, xusto, quer dizer, xustos que eu coñezo non lle chamachedes, o resto xusto sí, puta personalidade. E máis, me dixeron literalmente, algún deles chamoume, o sea, quer dizer, que repito, non é un motivo de crítica, é a necesidade de que a próxima vez fagades o vosso traballo correctamente. Pero como ti sempre falas con esa forma, dunha forma tan tajante, direiche que si comprobarei, efectivamente, se este ano houve algún algún fallo nese aspecto. Non solamente iso, é iso, é limpiar os accesos, é planificar de onde, exactamente como ven no plan, de ter todo preparado, porque iso acontece e non hai tempo de preparalo. Vamos a ver, déxame falar. Eu que si sei, e efectivamente aquilo foi unha boa idea do tema das xente cubas, etc., que eu recorde, todos os anos aquí se pon en contacto cando empeza a temporada, as incendios son os incendios, e falase que a xente se ten os números de teléfono e a xente que ten que ter os números de teléfono para chamalo está preparada para chamalos e eles para actuar. Dime que este ano non se fixo, bueno, vou comprobar. E creo que, ademais, por desgracia, nos anos que estuvemos de goberno, algúns incendios estuvemos, e creo que se demostrou tamén que funcionou. Porque, de feito, chegaron as cubas. Estou mirando para Pontiulla, en algúns casos que houve ali na zona Pumariño, chegaron os camións nosos, chegaron cubas, chegaron
camións de outros concellos veciños e da Xunta de Galicia. Co cal, ojalá non teñamos ningún incendio, pero cando hai, o operativo funciona, por uns en Vedra. De acordo, tamén mandemos un mensaxe de tranquilidade. Que sempre se pode mellorar? Pois intentaremos mellorarlo, desde logo. Logo, o cuarto era unha solicitud que facías en relación ao tema de envíos de documentación. A quinta era que solicitaban as axudas do estudio. Enviados que se mandaran en formato PDF a documentación. Logo, a quinta era o tema precisamente dos créditos e aumentar o crédito para as axudas de estudio, que xa che contestei que efectivamente se fixera. E o último era un rogo en relación aos comisións de festas de axudarlles a limpiar os campos de festas despois das mesmas. E non había máis. Entón, pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Bueno, pois, eu teño que, outro día na comisión tivemos aí, teño que recoñecer, teño que darche a razón. Sobre a existencia dun acordo financiero para o plan especial de Ponteulla, equivoqueime. Non era certo. Eu recordo que tiña un recorte desa época e efectivamente non era o mesmo, era outro. Era Vedra contara con unha senda para peatones e bicis en San Mamede con un orzamento de 400.000 euros. Foi unha equivocación, de acordo? O que sí que, revisando as actas, xa de paso, como estaba buscando o que me parecía que tiña, eso foi, o erro foi ese recorte que conservaba, revisei as actas e recordo que, en relación a aquelo Don Covas, dixeralles, recordalle que eles foron os que conseguiron o orzamento para executar o proxecto, para executar o proxecto dese plan especial de Ponteulla, e despois lles instaba a que vostedes eran os responsables, que era vostede neo alcalde, a acadar o financiamento para executalo. E recordo tamén que lle indicáramos dende o bloque que era un pouco extraño que aprobaran un plan destas características sin ter un financiamento máximo como cando daqueles eran 700.000 euros, que era probablemente, co IPC e todo, pois este orzamentado aproximadamente en 1 millón de euros. E recordo, isto xa o copio e o leo textualmente a súa resposta, que cito a vostede, dice: por tanto, este equipo de goberno adquire o firme compromiso de desenvolvelo, agradecéndolle ao equipo anterior o esforzo para conseguir o financiamento para a redacción deste plan. E seguía a presidencia, vostede, di que sente que sexa tan catastrófico no meu caso, porque lle dixera que nunca se iba a executar, que el séntese máis optimista e que si existirá financiamento, aínda que non sexa todo xunto, evidentemente. Bueno, pois non sei a que me sona isto, a verdad. Non sei a que me sona. E logo xa como estaba posto e teña por aquí os recortes, é que me costa moito traballo non citar a un eminente xornalista. Y cito una frase pequeña, dice: ahora mismo, cuando en el Fitur muchos de nuestros alcaldes están vendiendo el humo de su incompetencia, otros, como es el caso, que falaba de vostede, se afanan en ultimar uno de los procesos más ambiciosos para hacer de Ponteulla un especial lugar para el turismo. No lo entenderán, pero es el camino. Bueno, non hai unha predicción máis acertada, ni 6 anos de estudios de xornalismo para este tipo de noticias, en fin, pois aquí estamos, señor alcalde, 12 anos despois. Estamos, a verdad que nós, claro, é que competimos contra os mellores. Isto sabíamos que vostede, o nivel de competencia é brutal. Efectivamente, nada, recoñecer o meu erro, de acordo? Nada máis. Vale, si, nós queríamos solicitar tamén que se nos permita revisar ou que se nos entregue a analítica de contaminantes realizados aos veciños. Os veciños de San Miguel. De San Miguel de Sarandón, sobre todo. Vale, despois tamén quería preguntar, segunda cuestión, como se atopa o patio do Colexio de San Xián despois da catástrofe que aconteceu co patio e, ademais, por que un patio que leva nada, un ano e pico feito, necesita 12.000 euros a maiores, que é o que está presupostado neste cambio de partidas. A terceira é unha cousa así que se me acordou agora,
os fins de semana podemos chamar os veciños de Vedra o refuxo de Bando para a recollida de animais directamente, porque antes se nos indicaba que fora do Concello de Santiago de Compostela non nos recollían. Despois, tamén quería consultar cantos se poden contabilizar e cal é o horario de máxima afluencia dos usuarios da biblioteca. E, por último, é un rogo, a verdade, agradezo especialmente a Susana, concelleira de Igualdade, porque outro día eu creo que tivemos unha reunión bastante interesante con Begoña do SOE, eu e ela, ca técnica de igualdade, sobre cuestións que a verdade me parecen de suma importancia que creo que debemos trasladar ao resto dos compañeros e compañeiras. Entón, creo que este tipo de reunións deberíamos ter máis abundantes e tamén entre todos para poder acadar consensos que estarían moi ben. Nos queríamos preguntar que parte do POS de 2024 queda por executar. En que fase está o centro de día? Nada, igual que decía Yolanda, darlle gracias a Susana por contar con nós para esa reunión que eu personalmente considero que foi moi produtiva. Moi ben, bueno, pois boas noites a todos. Vamos por rematado o pleno.